xa faltan poucos días para a folga xeral que terá lugar este xoves día 29 o Bloque Nacionalista Galego que se ten pronunciado con claridade en apoio desta movilización frente a medidas absolutamente regresivas e inútiles que está a adoptar un goberno ultra, porque ultra é o goberno do Partido Popular. Bueno, nos estamos hoxe proseguindo a campaña informativa, entregando, polo tanto, folletos aos traballadores e traballadoras, bueno, para que reflexionen e, na medida que o consideren, apoyen esta folga xeral. A mí me parece máis importante que nunca que se produza unha importante movilización, porque non podemos tampouco descoñecer que a final deste mes, eu creo que o día 30, o goberno do señor Rajoy vai presentar os orzamentos do Estado, unhos orzamentos que van a supoñer outra vez miles de millóns de recorte no gasto estatal. Eso vai a ter consecuencia sobre o orzamento da Xunta de Galicia, que se verá disminuído, un orzamento da Xunta que neste momento non deixa de ser fantasma, e todas esas medidas que o señor Rajoy sigue dicindo que tirará con elas para adiante, bueno, pues nos van a ir conducindo progresivamente a unha situación cada vez peor a maioría social. Por iso, máis que nunca, é necesario movilizarse, facer frente a esas políticas, e nós, como Bloque Nacionalista Galego, pois aí estaremos do lado da maioría social.